Imos coa información deportiva. O Boiro Xuvenil despediu a temporada caendo pola mínima ante o Valladares. O Cidade de Ribeira disputará a fase de ascenso para volver á Liga Galega Xuvenil. A temporada regular do fútbol xuvenil tamén chegou ao seu final. Na Liga Nacional, o Boiro despediuse da categoría sumando a derradeira derrota da campaña. Foi un curso complicado para os boirenses na súa estrea nesta competición que pechou no último posto. Os do Barbanza medíronse neste final de campaña ao Valladares, que se xogaba a permanencia. Foi un encontro igualado, aínda que os visitantes conseguiron anotarse o triunfo. O campo de Baliño foi o escenario onde os dous equipos se viron as caras e a igualdade foi a tónica que reinou no duelo durante gran parte do mesmo. O Boiro quería despedirse cun triunfo e o Valladares loitar pola permanencia, polo que ningún quería fallar. Houbo ocasións, pero o gol resistiuse ata o minuto 71, cando os visitantes bateron a portería do Boiro para poñerse por diante e o marcador non se volveu a mover. O Boiro Xuvenil despediuse da Liga Nacional cunha derrota e no máis baixo da clasificación ao sumar 15 puntos en 34 xornadas, nas que venceu en 4 partidos, empatou 3 e perdeu 27, polo que na vindeira campaña volverá a competir na Liga Galega. Aí poderá verse novamente as caras co Cidade de Ribeira. Os ribeirenses impuxeronse ao Lalín no último encontro da temporada, polo que finalizaron no máis alto da Primeira Galicia Santiago Xuvenil. Agora os branquiazuis deberán disputar a fase de ascenso para xogar a vindeira campaña na Liga Galega. O Noia rematou no 10º lugar da Primeira Galicia Santiago logo de gañar por 7-2 ao Cacheiras. Coa Escola Municipal de Fútbol de Boiro xusto detrás, xa que caeu no seu duelo co Amio por 1-3. O Porto do Son impúxose pola mínima ao Fátima para acabar a Liga 15º, mentres que o Atlético Oleiros despediuse da campaña e da categoría con derrota. E no fútbol feminino, o Noia tamén finalizou a súa andadura na Primeira División Arzúa Ulloa. As noiesas medíronse neste último encontro da temporada co Sporting Cambre, 10º clasificado. O mando do encontro foi para as brancas, que se adiantaron no marcador pasada a media hora de xogo, grazas ao tanto de Bárbara Camaño. Sen embargo, tras o descanso, o Cambre reaccionou e remontou. No 55 igualou o Luminoso e no 66 deulle a volta para rematar dando a puntilla no 92. O Noia despídese da categoría no último lugar ao sumar 10 puntos en 30 partidos. O campeón da categoría foi o Orzán, polo que se proclamaron tamén campioas as ribeirenses Laura Santos e Yaiza García.